O Colexio Profesional de Logopedistas de Galicia urxe o Servizo Galego de Saúde a corrixir unha grande eiva estrutural na atención ao ictus en Galicia. Esta patoloxía cerebrovascular, considerada unha prioridade sanitaria polos Sergas, é un dos maiores retos da sanidade galega. Cada ano detéctanse ao redor de 7.000 novos casos de ictus, pero a falta de logopedistas impide o manexo correcto da disfaxia, unha secuela que pode afectar ata o 65% dos pacientes. A disfaxia ou dificultade para tragar alimentos, líquidos ou saliva non é un problema menor. Sen unha intervención temperá, pode derivar en complicacións graves, desnutrición, deshidratación, problemas para tomar a medicación e infeccións potencialmente mortais, como a neumonía aspirativa. As persoas con disfaxia teñen uns ingresos dun 40% máis prolongados que outras patoloxías e os seus custos de hospitalización ao final volvense máis costosos, non? As persoas que sofren ictus, o 65% dos casos poden ter disfaxia. Por esta razón, consideramos que é imprescindible que se apliquen os protocolos de detección temperá e manexo da disfaxia na unidade de ictus e estes están avalados tamén polas principais sociedades científicas que contemplan a realización destes cribados e unha avaliación máis profunda no caso de ser positivos por parte dun logopedista. As principais sociedades científicas internacionais e os protocolos dos Sergas establecen que se debe realizar un cribado de disfaxia nas 24 primeiras horas do ictus, seguida dunha valoración posterior dos casos nos que exista unha sospeita de ela, para o que é necesario contar con logopedistas especializados. Actualmente hai 5 unidades de ictus en hospitais galegos, pero a atención da disfaxia é moi desigual. Só no Chubi hai logopedistas integradas na unidade de ictus e non hai un protocolo xeral sobre como se deben realizar os cribados. Advirten que Ourense é a zona cero desta carencia asistencial. No caso de Ourense é un caso particularmente grave porque na área sanitaria de Ourense non hai nada máis que unha logopedista para toda a área. Esta logopedista, ademais, traballa no ámbito da poboación infantil, co cal non traballa con estes pacientes que sufren un dano cerebral adquirido durante o ingreso, co cal estes pacientes non poden recibir esta atención, esta valoración que é imprescindible para estes pacientes.